e coordinador do Foro Socioeducativo Os Ninguéns. Este é un colectivo que xurdiu na cidade de Vigo e que, bueno, creouse como un espazo de encontro que quere servir como instrumento, transformar aquelas realidades da xente pois, que non ve cobertas as súas necesidades básicas. A intervención que vai a facer Antón titúlase A loita contra a pobreza como dereito cidadán. Hoxe o tema vai de dereitos, así que Antón, todo teu tempo. Grazas. Bueno, primeiro agradecermos moito que nos teñades invitados a participar en esta importante posta en común de reflexións que seguro que de cara ao futuro nos van a ser moi útiles. Bueno, vamos a intentar un pouco explicar quen somos, como son a nosa metodoloxía de traballo e, sobre todo, cuáles son as cuestións que nos tentamos de conseguir que muden para mellorar as condicións de vida da poboación en xeral, pero especificamente a poboación moitas veces invisibilizada e autoinvisibilizada tamén, de persoas que non cubren necesidades básicas e que, polo tanto, soportan a situación de pobreza de forma moitas veces crónica e outras veces por épocas, non? Nos tentamos de reflexionar públicamente e deixar hoxe aquí esta pequena pegada de decir que a pobreza, o que haya cidadáns que non cubran as súas necesidades básicas non cae do ceo, por dicirlo dunha maneira. Hai unha responsabilidade sociopolítica, socioeconómica, por parte das institucións, das organizacións políticas, sindicales, mesmo tamén por as nosas asociacións e colectivos que traballamos, pero que a pobreza está xenerada fundamentalmente por o libre mercado e por as políticas neoliberales, as cuales son sistémicas e estruturales. A nós nos parece moi importante que teñamos moi claro que aquí hai unhas causas que non veñen, non se sabe de onde, porque se non mudamos as políticas xeneradas por o libre mercado, por os poderes financieros do mundo, por esas políticas neoliberales, a pobreza vai a seguir existindo. E vai a seguir existindo sendo cada vez máis visible aos ollos da ciudadanía, como estamos vendo que hubo a crisis do 2008, agora estamos coa crisis polo tema da pandemia, pero eu, por exemplo, que teño 72 anos, desde sempre, desde que empecé a ter conciencia dos temas sociopolíticos, vexo que a problemática da pobreza é permanente, porque temos unha estrutura, unha forma de vida imposta por minorías, por élites, por a meritocracia que fan que isto sea permanente e sea crónico. E, polo tanto, nós somos unha asociación que pretendemos participar moito da política, non da política partidaria como organización, pero sí da política, porque creemos que é un instrumento fundamental para incidir ante as institucións públicas para que mude esta correlación de forzas onde a democracia, digamos, está en entredito na medida en que os representantes políticos das institucións públicas
non teñen o 100% da capacidade de tomas de decisión de como queremos vivir a ciudadanía, senón que ven imposto por esas élites que viven en situacións de auténtico privilexio, amasando fortunas e conseguindo, con esa forma de entender o colectivo, a ciudadanía, a humanidade, desde un punto de vista moi particular, moi individual. Estes días escoitei unha frase que me chamou bastante a atención e que, bueno, se me permitides a deixo aí, que era que se dice todas navegamos no mismo mar. Uns en transatlánticos de luxo, outros en yates, outras en pateras. E en estas últimas, nas pateras, viaxan nenos, bebés, mulleres embarazadas, homes, e morren moitos deles nesa situación. Bueno, pois estas son, é unha frase que eu creo que ten un contido moi claro de que moitas veces cando desexos ou frases feitas todos navegamos no mismo mar, non é un desexo que haya que decilo nunha frase, sino decir, é realidade que todos navegamos no mismo mar? Pois sí, todos navegamos no mismo mar, pero hai unha gran diferencia de como navegan uns, como viven e como morren. Bueno, nós como organización sociopolítica non somos unha organización asistencial porque consideramos que a xusticia social é un pilar que debe equipararse á sanidade e á educación públicas como un dereito que deben promover as institucións. E, polo tanto, nese sentido, non solicitamos nin somos perceptores de subvencións. O nome dos ninguéns foi inspirado polo escritor e periodista uruguayo Eduardo Galeano no seu poema Los Nadies. Esta poboación diana ca cual traballamos, nos sentimos parte dela solidariamente, pois son invisibilizados moitas veces ou estas mesmas persoas se esconden por considerarse culpables da situación que está vivindo. Non vou ora, tiña así tamén a intención de falar de aporofobia, pero como xa antes Kunz falou do tema, pois o paso e seguimos un pouco avanzando. A nosa metodoloxía de traballo é en rede e política non partidista, mediante dinámicas grupais, como o cónsullen, o xogo de roles, os talleres de resiliencia, empoderamiento, sociodramas, arte efímero e autoformación continua do traballo entre iguais máis profesionales. E isto é un desexo moi explícito de que tanto a poboación afectada por a problemática da pobreza como profesionales que ao mellor non vivimos en esa situación, pero sentímonos parte desa sociedade para traballar xuntos. Creemos que outra forma de intentar mudar esta realidade que por certo, é moi injusta e necesitamos cambiala, tamén temos unha relación permanente coas institucións públicas a través de escritos, demandas, propostas e reunións presenciais. A isto engadimos que tamén actuamos na vía pública de forma constante facendo demandas
que melloren a situación das persoas que están vivindo en esta situación de pobreza. A poboación diana ca que traballamos son persoas que viven en choupanas, en casas abandonadas, en caixeiros, en coches, que non teñen fogar ou que teñen acceso aos albergues, pero que os albergues ca súa política de deixar solo 10 días de estancia continuados, esas mismas persoas volven á rúa de forma casi inmediata. A nós nos parece inhumano que haya un tempo de 10 días como máximo para permanecer nun albergue e que dese albergue as sabendas de que estas persoas non teñen unha alternativa, porque en 10 días non podes mudar a túa forma de vida. E, polo tanto, consideramos que estas cousas teñen que cambiar. Xa alguén aí falou antes de que os albergues tiñan que ser de 5 estrellas. Pois sí, isto é o que nós estamos dicindo de forma constante e pedíndolle, en este caso, tanto ao Concello de Vigo como á Xunta de Galicia, que hai que facer unha reflexión sobre os albergues que deben ser confortables, que deben ter habitacións individuais, onde unha persona, ademais de ter a súa cama, se lle apetece botar unha siesta, que a bote, que teña a súa mesa de estudio, que teña o seu armario, en definitiva, que teña intimidade, que teña ese espacio de encontro. Hai algunha habitación, por exemplo, con 8 mulleres que elas mismas dicen que é insoportable convivir durante a noite nun espacio reducido 8 persoas. Polo tanto, nós estamos dicindo constantemente que os albergues teñen que mudar a súa forma de entender o acollemento residencial e, polo tanto, que debe haber esas habitacións individuales, que debe haber habitacións de intimidade para parellas, que se debe de intentar ter un dispositivo de acollemento das mascotas, porque hai un número importante, como sabemos, de persoas sin fogar que teñen unhas mascotas as cuales che dicen que eles, baixo ningún concepto, as abandonan. Non queren desfacerse delas porque sinten que son esa compañía que se acarician mutuamente, que se comprenden, que pasean, que callexean e, por tanto, moitas veces dicen si teño que deixar o meu can en algún lado, pois eu, a verdad, que pois sigo na calle. Despois tamén, nesa poboación diana ca cual traballamos, son as persoas que son perceptoras de risgas, de PNCs, de RAIs, de pensións de viudedade, de prestacións de paro, de ingreso mínimo vital, de mulleres en situación de prostitución e pobreza. En definitiva, consideramos que as prestacións sociales para salir do umbral da pobreza non son tal. As cuantías que se ofrecen ás persoas que contra a súa vontade non teñen acceso ao mundo laboral, estas persoas se atopan que, por exemplo, unha risga 400 e algo euros, eso non lle sirve para salir da pobreza. Con esas prestacións, con todas estas prestacións, se sigue en situación de pobreza. Polo tanto, nós un dos temas que estamos traballando moito é que habría que unificar todas as prestacións sociales, centralizalas nunha sola, que para acceder a elas fora máis fáciles e que non houbera tantas distintas formas de intervir cas persoas empobrecidas, porque moitas veces
teñen unha especie de esclavitud de ir ao Benestar Social Concello, Xunta, organizacións ou ONGs buscando axuda para comer, para roupa, bueno, en definitiva, que habría que centralizar esas axudas nunha sola para todos estes perfiles distintos de persoas que viven no umbral da pobreza. E nós, para eso, consideramos que o ingreso mínimo vital veu a ser unha esperanza de aproximarse a estes desesos, pero a verdad que esta prestación, por desgracia, está sendo un fracaso. Primeiro, porque moi poucas persoas conseguiron esta prestación e moitas delas se lle baixou a proposta que había das cantidades que se lles iba a ofrecer a estas persoas. E, polo tanto, nós sí que diríamos que como obxectivo final estaría que, e reivindicamos moito, chegar ao indicador AROPE, que sería este acordo dos estados a nivel europeo onde hai unhas cantidades establecidas para salir do umbral da pobreza. E, polo tanto, polo menos chegar aí, ou que a nivel individual as prestacións dunha sola persona se aproximaran o máis posible ao salario mínimo interprofesional. Despois, en outro tema que traballamos continuamente é a perspectiva de xénero. Temos ben claro e nos atopamos constantemente que a maioría das persoas cas que falamos, que se achegan a nós ou nós a elas, casi sempre son mulleres con fillos, que os maridos, os homes, como un pouco que se desentenden da problemática cando están aí cos seus fillos, están, por exemplo, en procesos de desahucios. Procesos que son inhumanos porque, mentras se padece esa situación, se vive dentro dunha serie de penas que te levan a unha ansiedade, a unha angustia, a non poder dormir, a entrar en procesos depresivos e un conxunto de carencias biopsicosociales que a verdad que ese proceso que é larguísimo, non entendemos ou non creemos que estes temas deban de chegar aos xuzgados, que para eso estarían as institucións públicas para evitar que ningún ser humano, ningunha nai con fillos, entre no proceso de desahucio. E para non pasar por aí, pois as institucións públicas tiñan que ter un parque de vivendas sociales en réximen de aluguer para acoller a estas familias e que non teñan solo, xa que non padezcan o proceso, porque o proceso así, como todos debemos de entender, inda que non hayamos pasado por eles, é unha situación tremendamente dolorosa e que xenera problemas moi graves. E, por lo tanto, centramos moito o noso traballo en solicitar que tanto a Xunta de Galicia como o Concello de Vigo e mesmo o Estado poñan en marcha esos parques de vivendas en réximen de aluguer. Despois, dentro do que estamos, digamos, presionando, se podemos decirlo así, sería que tanto as institucións municipais como autonómicas e estatales amplíen os orzamentos para estas prestacións que realmente axuden a salir do umbral da pobreza e que se aumenten tamén as plantillas que deben de ser necesariamente multidisciplinares. Non pode ser que moitos dos sistemas de apoio á poboación empobrecida das políticas de benestar social estén compostas solo por un determinado profesional. Despois,
este consorcio de vivendas debería de estar repartido por toda a cidade, digamos, en este caso, ¿no? De forma que esas vivendas poden vir a través de convenios cos propietarios as institucións, pero que ou ben que sean propiedade das propias institucións e que as poñan en réximen de aluguer social acorde cos ingresos das persoas que a solicitan, non? E iso debe de ter como mínimo un seguro multirriscos para que os alquiladores se animen a alquilalas, non? E que haya unha garantía de que esas persoas... Porque, a ver, hai un muro, un auténtico muro, cando desde as propias institucións públicas, desde os departamentos de benestar social e de políticas sociales, se lle repite unha mil veces ás persoas que están en procesos de desahucio que busquen unha vivenda e que se atopan que se lles vai axudar con unha pequena cantidad proporcional do precio do aluguer ou se lle paga 1 ou 2 meses ou a fianza. Isto, cando eso se lle dice, non é por culpa dos profesionales que transmiten esta idea, é simplemente porque é o que as institucións públicas poñen a disposición destas traballadoras. E, polo tanto, ten que mudar tamén esa presión que se ejerce sobre as persoas que están en esta situación, porque se eres perceptora dunha risga, bueno, de calquer prestación social, non te van, nadie te alquila un piso nesta cidade. Hoxe están pedindo nóminas como mínimo de 1 ano de antigüedade que superen os 1.000 euros un aval bancario ou familiar que teña propiedades. Hai moitas persoas que dicen eu xa non son capaz de ir a algún sitio onde vexo que alquilan un piso e pedir que se me alquile cando me preguntan cantos son os ingresos e teño que dicir a cantidade da risga da PNC, da RAI, bueno, de calquera prestación, é como estar casi sentíndose moi humillados, porque evidentemente o posible alquilador lle vai a dicir no, ti non podes pagar esta vivenda e, polo tanto, non te podo alquilar. Despois, nos obxectivos que temos sería que as persoas en situación de pobreza se animen, axudalas, a motivalas, a que se animen a formar parte de colectivos de presión sociopolítica, para que formen parte da transformación que pretendemos facer. Por lo tanto, nos, no noso colectivo, pois traballamos moito na rúa, nos choupanos, nas zonas quentes da cidade onde hai pobreza severa e tentamos de que as persoas afectadas por esta problemática intenten ou se motiven a participar desa transformación sociopolítica que necesitamos ter. Bueno, creo que por máis ou menos que por último, nós, por exemplo, temos con a organización Rizona un proxecto piloto no cual decimos quero vivir aquí. En ese quero vivir aquí sería que as propias persoas sin fogar que son rexeitadas moitas veces por a sociedade, que aquí en Vigo, cando hubo que facer albergues públicos, hubo sempre movilizacións ciudadanas en contra de que no seu barrio non querían que houbera estos albergues. Entón, nós temos unha proposta que estamos intentando desenvolver, pero un pouco paralizada polo asunto da pandemia, e isto é que os propias persoas que viven nas choupanas
que viven no albergue, en definitiva, que viven na rúa, que callejean constantemente, que se fagan tamén propietarios da reivindicación, que señan os que se motiven a mudar esa situación. Entón, con uns términos como decir que nós queremos, por exemplo, no Casco Vello de Vigo, un barrio seguro, bonito, solidario, acolledor, igualitario e feminista. E aí estamos facendo esas propostas ás administracións públicas de que o albergue municipal que está no Casco Vello de Vigo teña un percorrido polo propio barrio intentando que as persoas que residen ou están atendidas pola equipa de calle que podan ir ao pabellón municipal de deportes a realizar actividades con persoas que as podan axudar e motivar a facer deporte, ir á asociación de veciños, ir á biblioteca municipal, ao centro cívico do Casco Vello. En definitiva, que sean persoas que se integren no que xa existe, nas redes que xa existen no barrio e non tanto que se busque solo facer programas específicos para eles. Non sei canto tempo me queda. Temos todavía 5 minutiños sin problema. Entón, si quere algunha persoa lanzar algunha pregunta, pode facela a través do chat. Sí, mira, eu entonces, antes de rematar, sí que quería decir que os ninguéns do autor que antes que dixen onde collíamos este nome, o collemos de un poema que di os ninguéns que non fan arte, senón artesanía, que non practican cultura, senón folclore, que non son seres humanos, senón recursos humanos, que non teñen cara, senón número, que non figuran na historia universal, senón na crónica vermella da prensa local. Queremos cambiar esta percepción social e transformar o relato e a realidade sobre as persoas empobrecidas. Nós, en este sentido, por exemplo, cousas que facemos na rúa, cando aparece morto unha persona sin fogar en calquer espacio urbano, en ese sitio convocamos un acto de recordo hacia esa persona e o sentimento de solidaridade de que antes de morreu viviu dunha forma peligrosa e inhumana e que morreu na rúa. E que isto non o podemos tolerar. E, polo tanto, facemos ese acto con música, depositando unhas flores, encendendo unhas velas e reivindicando apoios reales e con urxencia a esta población. E despois, cando hai o enterramento, pois nos días despois, ou unha vez ao ano, en esos sitios onde se lle pon unha cruz con un número, nos encargamos unhas placas de pedra e poñemos o nome, os apelidos da persona finada para que, xa que na vida non foron moi visibles, que aí, polo menos, halle ese recordo de que tiñan un nome e uns apellidos. Bueno, e nós tamén, en relación con este tema, temos pedido por escrito que a Xunta de Galicia e os concellos teñan un censo de persoas que morren na calle, que ese censo se recolla de obrigado cumprimento nos hospitales, nas clínicas forenses, nas policías, que informen a ese censo centralizado para que se poda contabilizar o número de persoas que de forma constante morren na rúa ou morren nun hospital
pero procedentes da rúa, porque alguén os atopa en un estado malo, bueno, o sistema público os recolle. E morren nos hospitales, pero anteriormente viviron nos choupanos. Ben, pois moitas grazas, Antón. Se che parece, temos unha mano levantada. Carla Leiras, xa que vas a intervir e non faz a pregunta polo chat, por favor, agradecemosche moita concisión no que vayas a preguntar. Adiante, Carla. Hola, bo día e moitas gracias a todos. Quería preguntarlle a Antón polo tema das mulleres prostituídas na cidade. Quería saber a súa opinión sobre os dispositivos que hai agora mesmo habilitados para estas mulleres e que melloras podería haber na cidade sobre esta cuestión. Gracias. Bueno, gracias, Carla. Recentemente, precisamente, fixemos un acto público nunha zona da cidade onde foi moito tempo unha zona de prostitución e ahora sigue habendo, pero a verdade que en ese sentido con moita menos presencia tanto de mulleres en situación de prostitución como de clientes, non? E aí fixemos un acto onde precisamente estábamos pedindo que as mulleres en situación de prostitución e pobreza señan atendidas co obxectivo de que podan abandonar esta práctica tan esclavista, tan machista, tan patriarcal, que a podan abandonar porque cubren as súas necesidades básicas e moitas veces as dos seus propios fillos. E se non teñen ese ingreso, se cobran unha risga, unha PNC ou estas prestacións que xa falamos delas, pois esas persoas siguen vivindo no umbral da pobreza e teñen que manterse elas e manter moitas veces aos seus propios fillos ou nais. E, polo tanto, nós o que pedimos que de unha vez por todas, na medida en que o pedimos tamén para todas as persoas empobrecidas, que os ingresos destas mulleres lle cubran estas necesidades básicas para intentar mellorar as súas condicións de vida, como é exercer a prostitución, un tema tan doloroso, tan cruel, que debía ser de épocas pasadas. E despois puxemos o acento nas mulleres que viven fai anos na nosa cidade que non teñen a carta de residencia, pero viven aquí. Desde fai moitos anos están empadronadas na cidade, teñen a súa conta bancaria, están inscritas como demandantes de empleo, pero, sin embargo, por estar dunha maneira irregular, que non debería haber seres humanos que estén irregularmente en ningún sitio, pois non poden acceder a algunhas das prestacións sociales que se están dando. Non sei se con isto... Pois, Antón, hai unha preguntiña máis. Bueno, varios agradecementos por parte de Eva, de Jainiré, Elizabeth, que, bueno, danche os parabéns pola túa intervención. Están moi agradecidas ca mesma, que lles encantou. Hai unha pregunta que nos preguntan, neste caso Mariña, totalmente de acordo co que demandades, e gustaríame saber con que profesionais traballades ou colaborades. Vale, pois nós, por unha banda, o colectivo está formado por persoas afectadas por a pobreza e por profesionales solidarios ou voluntarios que, evidentemente, bueno, xa dixen antes que non solicitábamos subvencións e, por tanto, nós non temos gastos de pagar a personal. Entón, no noso colectivo temos persoas que colaboran moi intensamente, constantemente, que son profesionales e outras que, cando as necesitamos, están aí para botar unha man. E aí temos educadores sociales, psicólogas, psiquiatras, non sei se me olvida alguén para non...
Pois o sinto, me bloqueei, pero sí que a verdad que temos unha serie de persoas que nos axudan a facer os documentos, a pensar, a reflexionar, a diagnosticar, polo tanto é unha combinación, por eso antes decía, o traballo entre iguales máis como se fora unha unidade profesionales. Pois moitas gracias, Antón. Parece que non temos máis preguntas. Voulle dar paso á miña compañeira Lorena. Ola, se che parece, Antón, poñemos agora o vídeo que nos mandaches coa canción como broche final destas xornadas. Moitas gracias. Nada, as persoas asistentes agradecemos vos que antes de sair do chat, bueno, das xornadas, que cubrades as enquisas de valoración, porque para a organización son moi importantes e para poder seguir mellorando e montar as do ano que ven. Comparto entón esta cantiga. Las upanas de Galicia, mira Maruxiña, mira. Las upanas de Galicia, mira Maruxiña, mira. Finaron moitos inteitos, mira, mira concelleira, mira, mira como veño raios desensanguentados, miña Maruxiña, mira. Raios desensanguentados, mira Maruxiña, mira. De tanto andar senteito, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño traio a cabeza toda, mira Maruxiña, mira. Traio a cabeza toda, mira Maruxiña, mira. E o peito magoado, mira, mira concelleira, mira, mira como veño que desperta autoridade, mira Maruxiña, mira. Que desperta autoridade, mira Maruxiña, mira. Coa amargura do senteito, mira, mira Feixóo, mira, mira como veño coa forza da senteito, mira Maruxiña, mira. Coa forza da senteito, mira Maruxiña, mira. Camiñamos noite e día, mira, mira caballero, mira, mira como veño Camiñamos noite e día, mira, mira caballero, mira, mira como veño Camiñamos caballero, mira, mira caballero, mira, mira como veño
Bueno, pois con esta canción pechamos as xornadas. Moitísimas gracias a todos os asistentes por estar aí e tamén por facelas posibles e gracias tamén a todos os docentes porque a verdade é que compartimos un montón nestas xornadas e aprendimos. Gracias.